permiso, me quito. Bueno, boas noites, boas tardes, grazas por virdes. Continuemos hoxe o ciclo de artistas galegos, o autor e a súa obra. Queremos que a Academia sexa o lugar onde se conozca, divulgue, reflexione a prol da arte galega. Que os creadores atopen esta casa como a súa. Abrir a Academia á sociedade é un objetivo no que levamos tempo. Con este ciclo queremos conocer os nosos artistas, que fan, por qué, para qué, que os motiva, saber da súa obra e, en modo conversa, profundizar na súa obra. Unha mirada plural, diversa, de tendencias e xéneros distintos, vai nos levar a coñecer a obra de Caxigueiro, Antón Patiño, Roberto González, Álvaro de la Verga, algúns dos nomes que nos próximos meses nos acompañarán. Hoxe temos connosco a Xurxo Gómez Chao. Nado na Coruña no ano 60, estudou Belas Artes na Universidade de Valencia e completou os seus estudos na Escola Nacional Superior de Belas Artes de París. A súa obra forma parte das coleccións de arte Cristina Massaveu, Morgan Stanley, Abanca, CEGAC, Museo de Belas Artes da Coruña, Bank of Ireland, a Biblioteca Nacional de Madrid, entre outras moitas. Fixo máis de 30 exposicións individuais e participou en numerosas exposicións colectivas. O paso do tempo e crear de novo o pasado son as súas inquedanzas artísticas, xunto con obras inspiradas na natureza con formalismo mínima. A súa obra evoluciona da pintura á fotografía como medio de expresión. Este aspecto, como vos imaginades, resulta moi atractivo para min, e de isto e a súa obra é do que nos vai falar. Xurxo. Bueno, moitas gracias. Moitas gracias a todos por estar aquí e moitas gracias á Academia pola invitación. Os que me coñecedes sabedes que a oratoria non é un dos meus fortes, o sea que vai ser máis que nada unha presentación visual. Imos ver obras miñas e imos facer, escoitesme, imos ver un pouco o meu traballo e facer un repaso empezando nos anos 80, un pouco rápido, e logo un pouco máis despacio falaremos a partir do ano 2000 e nada, logo se queredes preguntar calquera cousa, pois o facemos ao final, non? Facemos un pequeno coloquio e nada, comenzamos xa. Vamos a ver se me aclaro con isto. Bueno, vamos a comenzar por unhas obras de principios, mediados dos anos 80. Eu creo que a mellor forma de describilas é un pequeno trozo dun texto que me escribiu Xulio López Valcárcel para o catálogo A metáfora do laberinto do ano 2000, e no que di que a obra evoluciona dende unos inicios figurativos coloristas cando eu marcho a Valencia e logo pouco a pouco vaise transformando nun expresionismo simbólico de densos empastes matéricos. Cabe destacar los abigarrados paisaxes con representacións de columnas, monolitos, cariátides, series de bicicletas ou naturezas mortas onde entre os espesos grumos matéricos podense atisbar esqueletes de peixes dun feroz expresionismo. Eu creo que define perfectamente un pouco a obra destes anos. En este caso, bueno, temos aquí unha peza que titula David, pertence a unha das series sobre mitoloxía,
ten elementos en común con, eu diría que un pouco a nivel composición un pouco góticas, ¿no? Adaptando, digamos, a imaxe ou a composición ao marco, ¿no? ao redor do lenzo un pouco, ¿no? Esta outra peza tamén da mesma época. Estas son pezas un pouco posteriores xa, digamos, vaise mergullando o cemento co óleo, son pezas que pesaban bastante, moi pequenas, pero realmente eran como moi densas, ¿no? Tanto de composición como físicamente, ¿no? Disculpade un pouco a calidade das fotos, pero es que estas son diapositivas antiguas que lo que pasa sempre, non? Que hai que pasalas a digital, hai que pasalas e nunca se pasan. Entón son copias que teño que non ten moita calidade. Como vedes, son composicións moi barrocas, como moi clásicas, ou, eu penso que sí, a composición e a luz, o tratamento eu creo que é moi clásico, non? Esta, digamos, son pezas que abarcan prácticamente ata o ano 89. No ano 89 marcho para París, eu fui becado con unha beca da Diputación, e marcho para París. En principio eu cando solicitei a beca, quería traballar con Baltús, era a miña ilusión, pero non podía ser, Baltús era xa moi maior, era totalmente imposible. Con lo cual, o recurso que quedou foi traballar con Pierre Carrón, que é un discípulo de Baltús, e que naqueles intres estaba dando clases na Facultade de Belas Artes de París. Eu, cando cheguei a París, o primeiro que me dixo este home é que se iba a estar un ano en París, que non fora a clase, é dicir, que me dedicara a percorrer a cidade, que me dedicara a ver pintura, a ver outros artistas, a vivir un pouco o que é París, e que unha vez ao mes ou así, xuntábamos, falábamos do que había visto, do que había feito, e así foi, non? Foi un ano realmente moi productivo. Tamén he de decir que foi un ano que realmente eu creo que os frutos sacáronse cando xa de volta, non? Foi moita información durante moi pouco tempo, traballei moito, saíron moitas pezas, pero realmente creo que a miña mellor forma de ver o que collín en París podese ver nos anos vindeiros, non? Cando estiven en París, como decía, hai varias series. En principio, basicamente dediqueime a pintar estacións de metro. Esta é, por exemplo, unha peza que é Barbes, a facer retratos de Clara. Foi un pouco a primeira vez que marchábamos xuntos, a dibuixar bailarinas, aproveitando que Clara iba a escolas de danza, traballaba en danza, papei moita clase e dediqueime un pouco a representar a xente que tiña diante, un pouco diante, non? A influencia de Carrón, a diferencia de Baltús, ele elimina un pouco, digamos, o que é a personaxe e quedase cos espacios, non? Ele decía que realmente o espacio non necesitas ao personaxe para representar o que queres decir, non? Con un espacio baleiro podes mostrar a presenza da xente, non? Iso é un rollo que me quedou a mí un pouco para toda a vida e que marcoume, pero bastante no meu traballo, non?
como veredes, hai os elementos decorativos, non? Neste caso, bueno, son papeles pintados ou fachadas ou como viramos antes nas estacións de metro, non? Bueno, os van tomando moita importancia non? En detrimento, digamos, do que é a imaxe, non? A imaxe figurativa, non? Tamén hai unha constante na miña obra, e que ven de París, que é a fragmentación. Normalmente eu, sobre todo cando pintaba, agora cando o traballo digital e eso non tanto, pero cando pintaba sempre pintaba a trozos, non? Partía o lenzo en trozos, xa non compositivamente, sino físicamente, non? Eso ver un pouco tamén do noso piso en París. Era un apartamento moi pequerrecho, con o cual non cabían grandes lenzos aos que estaba acostumbrado. Entón había que facer a obra en trociños, non? Os que iba acoplando. Madrugaba, paseaba por aí. Un sitio que me gustaba moito era tamén Leal, de madrugada, cando descargaban as carnes e estaban os barrenderos, e bueno, un pouco son pezas desta época que marcan un pouco o meu traballo que vai vir despois, non? Esta é unha peza que pertence á Diputación da Coruña, que é a estación de Plas Clichy, que pertence á serie das estacións. É realmente un pouco o que estaba dicindo antes, non? A parte de ser un tríptico que está en 3 pezas, podes ver que realmente o que é a estación vai quedando arrinconada nun lado, non? E toman protagonismo os elementos un pouco máis abstractos, ou tamén máis decorativos, ou máis fora do que é a historia en sí, non? Xa de volta, no ano 90, é o que eu estaba dicindo un pouco antes, o sea, empezan a darse ou a verse os frutos da estadía en París, non? Entón, a obra sempre hai esas repeticións, hai elementos geométricos, hai imaxes que se repiten. Hai unha serie de paredes tamén que me van a acompañar ata hoxe en día, non? O que son os papéis pintados, as paredes vellas, non? Logo veránse en series posteriores como Teler, non? Son pezas, sempre hai elementos decorativos ou elementos un pouco xeométricos que se van repetindo, non? E que en riba deles sempre hai elementos máis abstratos ou máis geométricos, non? Volvemos ás paredes, repeticións de paredes e bueno, isto marca un pouco o que son os anos 90, non? Realmente son pezas que, bueno, a maioría delas xa non sei por onde andan, e unha pena, gustaríame al menos poder terlas representadas, ¿no? Aunque as teño en diapositiva, pero bueno, pues en día seguro que se podían fotografiar con máis calidade. Pouco a pouco as paredes van desaparecendo e van aparecendo paisaxes, ¿no? Son as series un pouco que van a partir do ano 2000. Siguen habendo as repeticións, pero bueno, entra a luz, digamos, e saímos ao exterior, non? Seguimos repetindo a fragmentación do lienzo, a composición dual. E un pouco como os decías eso, ¿no? As paredes cada vez son máis pequenas e van se abrindo xanelas e saindo un pouco fora, ¿no?
e xa nos anos 90 digamos, empezo a coquetear un pouco coa fotografía, non a coquetear porque sempre fixen fotografía. De feito, eu me lembro que na primeira exposición no ano 79, o diñeiro que ganei, merquei unha cámara, unha Pentax, pero toda a materia, os grumos, a pintura pesada vaise diluindo, no? E cada vez vaise facendo como máis transparente, no? Sigue habendo as composicións, o mellor empezan a aparecer figuras, pero bueno, as composicións residuais e combinando elementos un pouco máis xeométricos con elementos moi figurativos, no? Esta é unha das últimas pezas que fixen a óleo. A partir desde aquí cambiei un pouco, deixei o aguarrás, empecé a traballar con acrílicos, porque era unha serie de pinturas que realmente es que quedaba o estudio totalmente encharcado de aguarrás e era totalmente insoportable, o sea, e empecé a traballar con outra serie de materiais. Salen series como ónfalos, por exemplo, na que empieza a haber representacións de pedras, as pedras exactamente como ónfalo, ¿no? como o ombligo do mundo, ¿no? Un pouco o mirarse, ¿no? O ego e o mirarse o embigo, ¿no? Entón, unha serie bastante longa de representacións de tarros, de pedras, como veredes, seguimos coa obra fragmentada, o sea, son 9 pezas que logo van se unindo de unha forma que, bueno, te obliga a componer de unha manera moi específica. E como os decía un pouco, pues, bueno, pouco a pouco vai aparecendo a paisaxe, e sempre con elementos justapostos, non? Casi sempre xeométricos, pero estas pezas son do 99, e como veredes volvemos outra vez ao de sempre, digamos, a imaxe está nun segundo plano e digamos, o elemento xeométrico está superposto, no? E cada vez ten máis importancia na peza, no? Esta peza é a seguinte, titúlase Estación Vermella e Estación Azul. Foi unha das últimas pezas que fixen, pero ten unha historia moi especial, porque esta foi a exposición máis curta da miña vida, que inaugurouse en Madrid, na Casa de Galicia, o día anterior do 11M. E en certa forma son, non sei por qué, pero bueno, a mí sempre me pareceron pezas un pouco premonitorias, non? Un toque de yuyu, bueno, non sei, a mí sempre recordaronme un pouco o que pasou despois. Como os decía un pouco antes, as pedras, non? Os ónfalos vanse convertindo en ombigos reais, non? Hai unha serie de ombigos que van en función do dono dese ombigo, non? Son unha serie de 9-10 pezas en las que, bueno, xogando con personaxes, son especie de retratos sin cara, retratos de ombigos con elementos que fan referencia aos seus traballos, non? Hai un ombigo con elemento de cociña, un ombigo da xustiza, depende dos traballos dos representados ou dos retratados, non? Neste caso, pois, iban cambiando as pezas. O traballo cada vez vai tendo máis importancia, digamos, a parte geométrica, como os decía, e surgen unha serie de pezas. Estas son pezas moi grandes, son pezas de 2 e pico por 3 e pico. Empezan a aparecer colores metálicos, a traballar
cada vez interésame máis, digamos, a parte informática no? O entra na miña vida a informática, no? A digitalización, as cámaras digitais, os ordenadores, e iso vai me marcar no meu traballo. Entón, o primeiro síntoma dese encontro con outros materiais, no? Realmente non é digital puramente, sino é unha representación do digital, no? Entón, empezan a aparecer píxeles, empezan a aparecer puntos e bueno, elementos como bastante informáticos ou industriais, non? No? Ves aquí, bueno, hai trozos da peza que están superpostas con puntos e, bueno, elementos xa digitalizados pero aínda sempre representados a través da pintura, non? E estas son as últimas series, digamos que como pintura como tal, ¿no? Antes de empezar a traballar en fotografía. Tampouco é un proceso gradual, non é un proceso de un día para outro, ¿no? Pero as series de cachitos de ceo, que, bueno, que seguimos sempre a miña forma de traballar e a miña forma de componer, como veredes, é moi básica e sempre moi parecida, ¿no? O sea, dúas pezas, dúas composicións, no? Unha máis figurativa, unha máis abstracta, e, bueno, e así vou traballando nelas. Aquí empeza a aparecer xa alguna peza e algún traballo fotográfico, no? Ou al menos un traballo fotográfico entendido como parte de unha peza que se pode exponer en algún momento, que poda salir á luz, non un traballo personal. Ten moito que ver, es decir, basicamente é un pouco o que estou facendo en pintura. O que pasa é que, bueno, chega un momento que estamos a falar do ano 2000, no ano 2000, pues, bueno, a mí realmente empezo a ver que é un ordenador, que é unha cámara digital, e empezo a utilizarlo como paleta, non? O sea, eu non me considero nin fotógrafo, considero un pintor, considero un pintor que utiliza a cámara fotográfica como se fose un material máis, como se fose un tubo de pintura, como se fose unha brocha ou un pincel, é dicir, é un elemento máis a engadir no meu traballo, non? Vai vengo, hai fotografía, hai pintura, bueno, vanse mergullando as obras, non? Tamén nesta época empezan a aparecer as representacións de motivos vegetais, non? Non sei por qué, bueno, sí sei por qué, pero, o sea, o que é o vegetal, o que é a flor, representa un pouco o que é a inmediatez da vida, non? A pouca duración da beleza, non? O que se marchita, non? Un pouco a representación de eso, non? Entón, a partir da época esta do 2000, 2001, empezan a aparecer eso, pezas con representacións de elementos vegetais. E a partir de aquí empezamos cada vez a fotografía vai tomando máis protagonismo na miña obra, aunque de momento pues, sigo mesturando e vai un pouco por etapas, ¿no? A veces necesitas coller a brocha e necesitas embadurnarte, mancharte, ¿no? E outras veces pues, necesitas, digamos, un pouco a pulcritude da cámara, ¿no? Vai un pouco por momentos e por estados de ánimos, ¿no? Esta es unha serie que se titula Nocturnia e o corazón do bosque, e en el que, un pouco como os decía, pues eso, aparecen pezas totalmente fotográficas, pezas totalmente pictóricas, aunque cada vez a fotografía, digamos, e sobre todo o ordenador, non, vai tomando máis importancia no meu traballo, non? É unha peza que pertenece a Nocturnia e
titúlase Onde vas, Carapuchiña. Eu creo que tamén esta debe ser unha das últimas pezas, basicamente xa non é óleo, acrílico, pero cada vez van aparecendo, non só fotografía, van aparecendo, eu empezo a descubrir, a traballar con vídeo, con unha serie de elementos que prácticamente nunca había traballado, non? E, como veredes aquí, aunque sexa fotografía, o que é o plantexamento da imaxe siga habendo unha parte moi figurativa, pero en riba dela hai unha parte pixelada, unha parte máis geométrica, non? Aquí hai partes, bueno, totalmente fotográfico. Basicamente a serie nocturnia saiu ao redor da miña casa, ao redor do Parque de Santa Margarida, que digamos foi o gran elemento de inspiración, ¿no? para toda esta serie. Esta en concreto non é o Parque de Santa Margarita, é Xátiva, pero bueno, é unha peza que realmente a mí me metín porque gústame moito, non? Porque ten moita relación con outro tema que sempre me atrae, non? Que sempre me chamoume moito a atención, que digamos é a pintura xaponesa do 18, no? Os maestros do ukiyo-e. Pois non sei por que sempre recordoume ao Monte Fuji, non? Non sei por que, pero bueno, non é o Monte Fuji, que é Xátiva. Hai outra serie tamén desta época que é o Mito da Caverna, ¿no? Que tamén traballando eso con proyeccións sobre fondos, ¿no? Proyección de un pouco de sombras chinescas, ¿no? E aquí vedes como os elementos que antes eran pictóricos e eran un pouco abstractos ou geométricos, pois agora vanse convertindo en partes de, bueno, este como unha verxa que se fotografía en riba da foto, o sea, ¿no? Primeiro está a foto, logo a verxa, o sea, fotografiando a fotografía, digamos, ¿no? A mí sempre gustoume un pouco o tema este do equívoco de fotografiar a pintura ou pintar a fotografía, e bueno, sempre estou por aí endo e vindo, non? Aquí tamén, ao mellor, os elementos geométricos, bueno, un momento dado convertense en drippings, non? Drippings totalmente pictóricos, aunque son digitais, pero non sei por que se... E como vos decía un pouco, bueno, a partir do ano 2001-2006 hai 3 exposicións que, digamos, marcaron o meu traballo posterior, non? Unha delas é a exposición Ensaios, que se fixo no Pazo da Ópera. Foi un pouco traballar un pouco coa orquesta sinfónica, ir aos ensaios, traballar día a día, non? E dai surgiron pezas, bueno, como retratos, en concreto esta, ¿no? Que é Arpa, que tamén volvemos a repetir o que os estaba dicindo un pouco, a parte figurativa e en riba a parte xeométrica, pero van aparecendo pezas que logo ¿no? Pezas fotográficas puramente que logo se van pintando por enriba, ¿no? Esa foi unha das exposicións que me marcaron. Outra exposición que me marcou foi non foi unha exposición, foi unha intervención que se fixo no Museo de Belas Artes, que se titulou Basta Andando. Foi unha colaboración con coreógrafos, con músicos,
E para min, que normalmente estou acostumado a estar só na intimidade do estudio, costame moitísimo traballar con xente, pois, bueno, foi unha experiencia moi especial. E dai surdiu unha serie de fotos, basicamente traballando sobre a danza, ¿no? con bailaríns. É unha peza que os vou a poner un cachiño, é unha peza de vídeo que se titula Urna, e que, xa os digo, é unha peza do 2006, pero restaurouse, remasterizouse e volveuse a poner no Festival Rexis no ano 2020, porque viñamos da famosa pandemia, viñamos da reclusión en casa, e creo que tiña moito que ver. Vou poner unha peza de dura 10 minutos, e vamos poner un cachiño, bueno. montaxe aquela que se había feito no Museo de Belas Artes. E unha terceira, tampouco unha exposición, unha terceira colaboración, foi Os tentáculos dos anxos na Seoane do ano 2006, tamén traballando con músicos e bailaríns. E foi unha mostra que durou moitísimo, facíanse actuacións en directo e durou 3 meses polo menos. E a partir de aí fíxose un vídeo que está baseado nos libros de Huéspedes de la Niebla, que son un poema de Alberti, que está dedicado a Seoane, e os vou poner tamén un chisco. Se fixades, tamén hai, de certa forma, unha justaposición de elementos, non? Aquí hai un cristal por diante dos bailaríns, na peza anterior hai un personaxe metido dentro do outro. O sea, sempre, eu creo que sempre hai unha mistura ou unha justaposición de capas na obra, non?
Os tentáculos dos anxos, como estaba dicindo, tiña varias partes, tiña unha parte puramente fotográfica, como exposición fotográfica de todo o montaxe da instalación, tiña unha parte musical e tiña unha parte coreográfica, non? E todo eso mergullábase e aparte do que había durante toda a semana na fundación, os sábados, lembro que había actuacións en directo, e, bueno, foi un proxecto bastante curioso, bastante ambicioso, o sea que estivo ben, o sea que, xa os digo, eu non estou acostumado a traballar con moita xente. Bueno, ata agora estou facendo, digamos, un pouco unha traxectoria lineal do meu traballo. A partir de aquí, que é un pouco a partir do ano 2010, 2009-2010, van a aparecer unha serie de series, nunca mellor dito, pero que non son lineais, es decir, son series en las que, por exemplo, Hotel Air é unha serie escomenzada no ano 2013, pero que estou traballando hoxe en día nela. Hai un dito que le atribuyen a Basquiat, que decía: si queres dedicarte a isto do arte, fai o que queiras, pero fai sempre o mesmo. Eu o sinto, pero eu non podo, decir, a mí aburreme tremendamente facer sempre o mesmo, non? E se deixei un pouco de pintar é porque chegou un momento que a pintura realmente non me resultaba gratificante. Entón, que fago? Son series, traballo en varias series distintas que deixo de reposar, descomenzo unha serie nova, esa serie a retomo, a volvo a deixar. Son series que vanse engadindo e vanse agrandando co tempo, non? Entón, o que os vou ensinar agora non é lineal, é dicir, Hotel Air comeza no ano, hai pezas aquí do ano 2009-2010, pero hai pezas deste ano, e con series que veremos despois, pois tamén empezan en 2011-12 e tamén hai pezas deste ano, é dicir, son complementarias, non? Esta é unha peza que se titula Chili Room. Bueno, o título de Hotel Air ven dunha película dos hermanos Coen, que é Barton Fink, non sei se a vichedes, pero o protagonista, que é un escritor de guións, chega aos Ángeles porque atopa un empleo, ven de Nova York, e o tío non ten un duro e se aloxa nun hotel de mala morte, que ao entrar hai un leteiro que pone Hotel Air para un día ou para toda a vida, non? E o tío, cando chega ali, unha habitación asquerosa, abre a ventana e diante ten outra parede, o sea que un desastre. Bueno, a serie Hotel Air basease en un pouco un traballo de campo. A mí gustame sair coa cámara, e realmente hai unha cosa que sempre me chamou a atención, é cando derriban un edificio e quedan, e antes de que lle boten a espuma esta que lle botan agora, pues, a veces quedan as paredes, e quedan as paredes aínda con papéis pintados, con trozos de enchufes, con partes das vivencias, ¿no?, da xente que viviu aí, ¿no? A serie Hotel Air compónse de tres elementos que se van repetindo, ¿no? Unha parte son as paredes, outra parte, isto é un fotomontaxe, traballo con tres partes. As paredes, outra son os chans, que tamén vou nos atopando en madeiras de obras, ou bueno, poucas veces son realmente pavimentos de verdade, non? Son tablóns, que vou unindo e vou fotografiando. E logo unha parte que, digamos, que é a parte humana, que é a representación da xente que viviu, ou da xente da alma que ten esa habitación, que, digamos, é a nube, non? A representación da nube. A nube simbólicamente representa a alma, e, bueno, e aquí representa un pouco a xente que viviu nestas habitacións, non? Xa os digo, non é un traballo recopilatorio, un traballo periodístico de paredes, senón o que pretendo
tendo de recrear o meu mundo utilizando elementos fotográficos, no? Cando antes eran elementos pictóricos e pintaba paredes decoradas, bueno, pues agora as fotografío, no? Esta é unha serie dedicada a Luisa Villalta, baseada, había unha pintada na parede que se ponía isto, e isto é un trozo dun poema dun libro de Luisa Villalta, que fala, ademais, ten gracia porque isto non é unha parede, non é un interior, é un exterior, e nese poema Luisa pues, tamén falaba do exterior das rúas, no? Dos exteriores das casas un pouco. Este é o meu sillón eu chamo de o sillón das ideas, é un sillón bello que me leva acompañando, está no estudio eu creo que dende toda a vida, non? Parece un sillón moi grande, pero un sillón moi pequerrecho, o sea, te sentas aí e quedas embutido nel, pero é un elemento que solo utilizar e o veredes máis adiante en máis pezas. O que os dicía antes, non? A perilla que queda colgando na parede que acaban, ou na casa que acaban de derribar, non? Esta tamén é a miña banqueta, que tamén está no estudio onde fai moitos anos, e tamén é un elemento retratado habitualmente. Isto realmente non pertenece ao Teler, bueno, é unha desas pezas que quedan soltas por aí, pero que a veces hai que facer, non? Chama a atención. Isto é o altar da igrexa de Sobrado, e bueno, cando fai unos anos había estado ali unos días, bueno, me chamoume a atención un pouco toda a dignidade do altar de pedra e tal, e tiña unha especie de pano, non? Pero que se había convertido en un mantel con trozos de comida dos turistas, realmente máis que nada era, o sea, máis que un altar era unha mesa, non? Con o Teler surden unha serie de pezas pequenas, un pouco o que decía antes, cando levo moito tempo traballando diante do ordenador ou facendo fotografías, realmente a veces necesito tamén volver a coller a brocha e manchar un pouco, non? Entón aí surden unha serie de pezas tamén pequerrechas, titúlanse A Salita, que están baseadas nun taburete que atopei no lixo. Eu normalmente non sei por qué, pero bueno, gústame o obxeto atopado, non? E teño un pouco de Dióxenes, de cousa que vexo que me gustaba e para o estudio, non? De vez en cando, a certo tempo, teño que facer limpeza. Bueno, e de aí surge unha serie que se titula As Salitas, non? Que son todas con o elemento principal un pouco é a butaca esta, non? A que lle vou cambiando as cores e que vou pintando por enriba. Que volvemos ao de sempre tamén, unha parte moi figurativa e unha parte, neste caso non xeométrica, pero unha parte moi matérica en xustaposición coa imaxe. É unha serie de 30 e tantas pezas. Outra das series, cando os falaba, o sea, non é posterior ao Teler, é contemporánea, non? Están superpostas, non?
cando antes salía a fotografiar, pois chega un momento en que en vez de sair a fotografiar a paisaxe, o que decido é pois ir ao Parque de Santa Margarita e traerme a paisaxe ao estudio. Entón, salen unha serie de pezas nas que predominan os elementos vegetais, pero tamén con elementos do estudio, como lápices ou botes de pintura ou tubos de tinta, con outros elementos atopados no lixo, e que se titulan Os paraísos artificiais. Isto, digamos, é o comenzo, digamos, do meu traballo actual. O de ler tamén, non? Pero, bueno, digamos, isto é un pouco a prehistoria das series que van vir un pouco despois, non? O que fago é, pois eso, como vedes, chegar ao estudio e montar unha especie de bodegón e crearme o meu propio paisaxe. En vez de salir eu a fotografiar o paisaxe, é montarme o meu propio paisaxe no estudio, non? Volve a salir o sillón, non? Neste caso, esta peza titúlase O sillón das ideas e representa un pouco eso, a maraña, o mergullamento, no, dos universos estos que vou creando, no, que vou colgando no estudio con fíos, e que vou, digamos, xa non se trata de pintar a peza, de pintar o cadro, non? Se trata de facer unha pequena instalación que logo se fotografía, non? E a pequena instalación é un pouco un cadro, non? É un pouco como se fose un polo en el que mergullanse, pues, xa os digo, como vedes aquí, pues eso, pezas de... hai aquí alguna ampliación, pues hai esos trozos de monecas rotas, flores, tubos de pintura, no, elementos que teñen un pouco polo estudio e perto de casa. O que vou facendo mellor coas flores, pois, bueno, vou nas montando ou tal, facendo un pouco que lembren o que recorden imaxes concretas, o sea, que digamos que a flor como flor non teña tanta importancia, si un pouco como símbolo, non? Aparecen as cabeiras tamén, que é un elemento que logo máis adiante vai salir unha serie que titúlase Tempo Fulli, porque como vedes, aquí pasa unha cousa, traballar con elementos naturais, esa instalación que o mellor tarda días en montarse, as flores vanse secando, vanse pudrindo, vanse desfacendo, e un pouco unha analoxía, como dicía antes, do paso do tempo, no? Da brevedade da beleza, no? E un pouco do que queda do paso do tempo, no? Esta serie deu pé ao Xardín Interior. O Xardín Interior é unha instalación que se fixo no Museo de Belas Artes, en que un pouco as pequenas instalacións, os pequenos bodegóns que eu montaba no estudio, bueno, convertíronse en unha gran peza, que ocupaba 15 metros de altura no patio interior do Museo de Belas Artes, na que se foron colgando dende as barandas dos diferentes pisos os elementos que íbamos atopando na rúa, no? dende árbores que acababan de cortar, o sea, o que eran no que no estudio eran pequenas flores ou pequenos trocitos de ramas, allí convertíronse en árboles, non? E volve a ver un pouco o que a xustaposición que estaba a falar un pouco, non? E interesábame non só a instalación, sino a instalación co marco que hai ao redor, non? Entón, mesturar un pouco o que son as obras do Museo de Belas Artes con as pezas da instalación. Esta medio logo cada vez foise enchendo máis.
e de aí surdiron unha serie de piezas, o sea, aparte da propia instalación, surdiron unha serie de piezas tamén tituladas O Xardín Interior, en as que, digamos, mesturo, como se estaba dicindo, pues, os elementos que atopaba coas imaxes do museo, non? Estas logo foron pezas en sí, non? Foron pezas que se expusiron unha vez que rematou a instalación. E xogando un pouco tamén con analogías e un pouco bueno, cos elementos que tiña. Esta peza titúase A Vía Láctea, e ao fondo temos a Madalena de Carracci, e diante pues, unha vaca de plástico atopada no lixo, non? Aquí a xustaposición xa non é de elementos figurativos ou abstractos ou elementos figurativos ou constructivistas, sino unha xustaposición xa de un totum revolutum un pouco de todo tipo de elementos, non? Isto, como veredes logo, ao rematar isto, volver outra vez ao estudio, pues, bueno, surden unha serie de pezas, xa non teño os grandes cadros do museo, pero, bueno, como veredes, se busca outro tipo de historias, non? A Dama de Altamira, unha maraña na cabeza. E xa de volta no estudio, o que se estaba a decir, empezo a traballar nunha serie que é Retratos e Bestiarios, que é un pouco a serie na que estou a traballar agora. O sea, estamos a falar de casi 10 anos, ¿no?, que levo traballando nesta, deixándola, tomando o teler a veces, empezando outros proxectos, pero bueno, é unha serie que nunca, que de momento non a dou por rematada, ¿no? E volvo a eso un pouco as instalacións no estudio, ¿no? O que pasa que en vez de crear o meu bodegón, o meu paisaxe, cada vez os elementos vanse tornando, vanse transformando un pouco en personaxes, ¿no? Ao principio un pouco máis abstractos, ¿no? Pero cada vez van collendo máis formas, ¿no? E aquí, por exemplo, pues, bueno, está xogando, pero xa hai unha intención de crear unha forma, non? Traballando con papéis ou... Bueno, irles dando o que antes facía coas flores, pues, bueno, agora a través de papéis ou a través de outros elementos ir creando os personaxes, non? Esta peza titúlase Despegando, por exemplo, non? E o que faz é, bueno, ir variando un pouco a colocación das ramas. Año Lebre, por exemplo, ¿no? Xogando un pouco con analogías, un pouco de elementos de imaxes de psicólogo, ¿no?, que te lembran estas imaxes, ¿no? Pues, xogando un pouco a eso. E empezan a aparecer unha serie de pezas baseadas en momentos ou elementos da historia da arte que, bueno, que a mí sempre me chamaron a atención, ¿no? Entón creo personaxes a partir de obras de outra xente, ¿no? Neste caso, como se decía, sempre atróuseme a pintura xaponesa do 18, o Kiyoi, bueno, está baseada nunha peza de Utamaro, que é a cortesana
Kamurayashi, me parece que se chama. Bueno, eu fago a miña cortesana tamén con elementos colgados e elementos, no, do estudio. As brochas que cada vez utilizo menos e que están secas, os papéis, bueno, cables. A nova cortesana. Esta é unha peza. Esta peza era, eu decía, esta era unha peza do 2014, me parece, e esta é unha peza do 2019, o sea, o que estaba dicindo un pouco iso, que a veces deixo as cousas e as volvo a retomar. Esta é unha peza deste ano, está recén feita, e titúlase O Dilema. Vos decía antes que a frase esta de Basquiat de fai o que queiras, pero fai sempre o mesmo, non vai comigo. E a mí hai un nome que sempre chamou a atención, un pintor que, como vedes, chamase Mondrian. Mondrian se pasou a toda a súa vida facendo cadradiños e facendo composicións xeométricas, pero ao final da súa vida o tío colleu negouse a seguir facendo Mondrians, porque chegou un momento que xa non traballaba, xa facía Mondrians, e cambiou a forma de traballar. E se coñecedes as últimas obras, pues son bodegóns moi clásicos, un pouco a lo Morandi, como moi ingenuos, e representacións de flores, o sea, non ten nada que ver, ¿no? co seu traballo anterior. E este é un pouco unha homenaxe, ¿no? O dilema non é polo cubo Rubik, pero é un pouco polo a xusta posición de eso, ¿no? De elemento, ¿no? O cadro de Mondrian e os elementos naturais que Mondrian acabou facendo ¿no? ao fin da súa vida. A leiteira de Burdeos, volve a salir a vaca que tamén salía no museo, un pouco baseada na peza de Goya. A Dama de Azul, é unha peza de Picasso, e supoño que a coñecedes todos. Bueno, está feita a base de ramas de flores e de papéis. Esta peza é deste ano tamén. Susin conserva. O home do turbante vermello, no Brevaneic. Esta peza tamén é de agora, de fai un par de meses. Aquí xa, o sea, digamos, o que é a representación do cadro, non? Si, cando traballaba sobre o ukiyo-e, realmente como máis gráfico, moito máis fácil de representar, non? Realmente é un rollo moi gráfico. Aquí son pezas que realmente cal é o interés da peza, non? É o retrato do home do turbante vermello, ou realmente a peza é o turbante vermello, non? O sea, creo que al final o home non ten, non? Ou a cara, o retrato non ten a importancia que, non? Realmente o importante da obra, non? É o turbante, non? E un pouco aquí un homenaxe, unha representación. Promenade, un paseo polo campo. E esta é unha peza tamén deste ano, titúlase, non se titula A xoven das uvas ni A xoven da perla, titúlase Still Life, bodegón en inglés. É realmente un rollo curioso, porque como veredes aquí non hai elementos colgados, que é o habitual a miña forma de traballar. É un bodegón puro e duro, e realmente es que surdiu por casualidade, porque chegaba de Gadis coa compra e traía os apios, e en un momento dado o apio con unha bolsa azul recordoume un pouco a peza de Vermeer, non? E, bueno, a partir de aí foise montando, non? Un pouco a instalación, con elementos, además, do Gadis, non? Con elementos de a vituga, non? As uvas, a granada, os puerros e iso. Esta outra serie
que son as 7 Penélopes. Tamén aquí volvo a misturar tamén fotografía con pintura tamén, todos esos momentos en os que hai que necesitas mancharte, embadurnarte un pouco, non? Titúlase as 7 Penélopes un pouco porque en principio eran 7 pezas, o que pasa que logo as 7 Penélopes convertíronse en as 7 Ariadnas, e, bueno, foi unha serie máis longa, pero as 7 Penélopes eran 7 pezas en las que un pouco, igual que Penélope tesía os fíos e tesía o pano que estaba a facer e pola noite o destruía, non sei se coñecedes a historia mentre esperaba a Ulises. Bueno, aquí o plantexamento é unha mesma foto repetida 7 veces e traballar nela nunha soa sesión, non? O día seguinte empezar outra distinta. De aí surgiu esta serie. Realmente o fondo, a foto é a mesma, que pasa que traballase en sesións moi rápidas, non? E o elemento, como estades vendo, un elemento básico no meu traballo é o fío, non? O fío tamén ten un pouco de significado, non? Un pouco a liña da vida e un pouco o fío da Ariadna que axuda a sair do laberinto, non? As series tamén aparecen e un pouco os decía o fío como elemento principal, non? Non sei se me estou alongando moito, Xurxo. Non, podes encontrar. Estamos rematando. 3 minutos. 3 minutos. Bueno, moi rápido. Non, para que poden vale. Bueno, aí vamos a facer un pouco rápido. Os falaba antes do Tempus Fugit, non? Interésame un pouco a fragilidade e a pouca duración da vida e da beleza, non? Bueno, unha serie de Tempus Fugit, unha serie de cabeiras, non? Representadas como Narciso, non? Están metidas nun espello e están reflexadas, non? Titúlase Narciso enamorado. E durante estes anos tamén, xusto antes da pandemia, bueno, deixaronme ir a fotografiar o museo en Madrid, o Museo de Historia Natural. Deixaronme 2 mañanas, todo moi controlado, con o cual, bueno, moitas pezas non, pero saíron un par de pezas, bueno, como as cabeiras estas, os botes en formol. Isto é unha peza que titúlase A Pataca. O Tempus Fugit, tamén as justaposiciones do elemento da cabeira, do vanitas un pouco, e a facilidade e a intemporalidade, todo o que eu estaba comentando antes, o veloz transcurso do tempo. Outra das series das pezas do Museo de Belas Artes, Waiting for Leda. E isto é unha serie de pezas tamén feitas en un taller con Paulo Bruschi na Xeoane. Paulo Bruschi é un artista brasileiro que traballa tamén con elementos atoupados, con elementos de... o que fai, digamos, un pouco obras clásicas con elementos que vai atopando con elas. Entón, fixemos un taller con el e, bueno, el fai unha cousa que chamala non me lembro agora, o nome dunha fotocopiadora. Traballa con fotocopiadoras, mete elementos na fotocopiadora, o sea, meter elementos como auga, aceite, prendelle lume, e os fotocopia. Isto é unha serie de fotocopias que saíron dese taller. Entramos aquí en Tratado de Botánica Aplicada, un pouco
seguindo a serie esta dos paraísos e iso, bueno, empezo a traballar con pezas como máis pequenas, no? con pétalos, con cousiñas moito máis pequenas, no? e recreando pues, tamén personaxes, no? E un pouco o que me interesa é o que se estaba dicindo, o sea, o vegetal e a peza como elemento da beleza, non? Da beleza que hoxe en día está como moi, ¿no? Como moi vilipendiada, non? Decir, decía Rosa Olivares que falando de Rilke, Rilke morreu pinchándose con unha rosa, non? Entón, decía Rosa Olivares que mellor morte para un poeta que morrer, non? Do pinchazo dunha rosa, non? E tamén decía Rosa Olivares que hoxe en día Rilke estaría denostado pola modernidade como cursi, non? Por ocurrírselle morrer así. Entón, esta serie, esta exposición é un pouco crear un pouco o debate sobre que é a beleza, ata que punto é cal é o concepto de beleza que temos, non? Porque sempre é moi relativo, non? E xurde unha serie de naturezas mortas, de bodegóns, pero sempre, se hai algo primordial, é eso, é o paso do tempo e a pouca duración das cousas, non? Estas son as series son series feitas durante a reclusión, durante a pandemia. Eu tive na sorte de ter o estudio ao lado de casa, con o cual pude seguir facendo vida un pouco vida normal, non? Estaba pechado, pero estaba pechado no estudio. E collendo un pouco, pues, bueno, flores ou cousas que atopaba por casa, polo patio, por preto do estudio, pues, bueno, surxiron unha serie de naturezas mortas, non? Que ten moito de ikebana e moito de ukiyo-e. E que pasou? Que o día que nos abriron, que nos deixaron salir, pois eu levaba moitísimo tempo, xa non pola reclusión, levaba moito tempo sin sair ao exterior, e na máis deixarnos salir, pois necesitaba escapar do estudio. De aí surxe un proxecto que se titula a Paisaxe Difusa. A Paisaxe Difusa está baseada nun proxecto feito en Valencia, en el que fala de como vai cambiando a cidade, non? A paisaxe difusa é os límites da cidade e como van cambiando, como as hortas van se traducando en masas de edificios, en barrios. Entón, pues, ao salir do estudio, pues, bueno, dediqueime un pouco a percorrer o litoral da Coruña e surxiu esta serie que titúlase Paisaxe Difusa, non? Unha serie moito máis fotográfica, o sea, prácticamente non hai intervención ninguna, sino son pezas que todos as coñecemos, vale? Esta é unha serie que titúlase Límites dentro da paisaxe difusa. A Coruña ten unha parte, digamos, que sí que vai medrando, pero hai outra parte que atopa co mar. Aí convértese a peza, a serie esta en Atlantic, logo os conto un pouco por qué. E esta é unha serie titúlase Límites porque marcan un pouco
onde remata a terra e comeza o mar, non? Isto é en San Roque. Isto a duna de Riazor. Bueno, isto son... Gústame madrugar e gústame a néboa, e creo que a Coruña ten unha parte importante que é a néboa, non? O sea, gústame ver un pouco a cidade, isto son as esclavas, non? Intúese ao fondo, pero bueno, realmente o que me interesa é a luz e a néboa que se mistura coa paisaxe, non? Isto non é Coruña, isto é Madrid, é o Chorro do Retiro. Ten unha serie que se titula Caligrafías. E isto tamén, isto é a Pena do Castelo, na Ribeira Sacra, o Monte de San Pedro. O sea, realmente ao fondo dá igual que sexa na Ribeira Sacra que sexa no Monte de San Pedro, non? O que se busca un pouco é a paisaxe é literalmente difusa, non? Bueno, e xa para rematar, a paisaxe difusa convértese en Atlántic. Por que Atlántic? Estando un día, non sei se os sabedes, pero bueno, estando un día na Domus, no patio da cafetería da Domus, se me ocurriu mirar o tempo, a ver que tempo facía na app esta do móvil, e chamoume a atención que ali non pone a Coruña, pone Océano Atlántico. Unha cousa moi curiosa. Bueno, surdiu un pouco a continuación de Paisaxe difusa, cando a Coruña chega un momento que atopas o mar, non? Entón reencontraste co mar. Esta é unha serie que non me lembro agora o nome da serie, porque son as coordenadas que hai dende a Torre de Hércules. É unha serie de 14 fotografías, son moi grandes, que forman unha sola peza, que é un pouco reflexar o movimento do mar, aunque cada fotografía é independente do outro, non? Son estas pezas un pouco máis grandes. Isto é Riazor. E outra cosa que chamame a atención, que me gusta, é realmente as cores do mar, non? O sea, como dende o mesmo sitio, non? En días diferentes pode cambiar o mar, pode estar dende prácticamente negro ata un azul turquesa tremendo, non? Bueno, imos deixarlo aquí e estamos un pouco fora do tempo. Se queredes falamos un pouco, ou se queredes continuar un pouco o que quereades, vale? O que podemos facer, se vos parece, é abrir un turno de preguntas. Seguramente moitos de vos tedes moitas preguntas ou moitas cuestións por ver esta evolución realmente. Oxe, casi estamos vendo aquí estamos vendo a Xurxo Gómez Chao ao desnudo, non? Porque realmente se nos está desnudando ante todos, e ver a evolución do mini piso parisino, a esta expansión marítima no Océano Atlántico coruñés, é realmente chamativa e curiosa, non? Iso é precisamente unha das do que queremos facer desde a Academia con este ciclo, non? É dicir, conocer máis ou menos a fondo, dentro que se pode, unha hora e pico que temos, a fondo a obra de cada un dos autores e a evolución da obra de cada un dos autores que teremos invitados, non? Entón, bueno, está aberto o turno de preguntas, calquera duda, seguro que Xurxo, ou calquera cuestión que querades, ou reflexión que querades facer, seguro que Xurxo está disposto a... Bueno, vou romper un pouco o tema. É dicir, cal é o momento
o como é, o porqué, algo apuntaches, non? Pero que algún momento se de ruptura en canto ao soporte, non? Digamos, do acrílico ou do óleo, sobre todo do acrílico, das os saltos ao tema digital, non? O soporte digital, non? Sí, É dicir, eso é non solamente por un problema ecolóxico no teu estudio, de que cheira malo como dicías, non? Eu creo que tamén ten que ser un pouco tamén porque o medio, o instrumento, neste caso, o instrumento tamén condiciona a obra, non? É dicir, o modo de facer, non é o mesmo traballar con un pincel que traballar con un ratón, digo eu, non? Sí, no, totalmente, pero tampouco, como dicía, tampouco foi un paso da noite a mañán, é dicir, foi un proceso. Eu sempre fixen fotografías e cada vez a fotografía foi tomando máis protagonismo na miña obra, non? Hasta que un momento dado decidín expor esos traballos, pero non hai un cambio, como viches, non hai un cambio así, unha ruptura, non? Realmente a fotografía incorpórase como un elemento máis do estudio, non? Igual que hai un bote de pintura, igual que hai unha brocha, pues hai unha cámara fotográfica e algo que podas fotografiar, non? E iso engádese á obra. Que pasa? Que chega un momento que ao mellor, pues, ou va por momentos, o sea, un pouco o que decía, chega un momento que ten máis protagonismo eso, a veces chega un momento que tes o cu plano de estar sentado diante do ordenador, non? E necesitas levantarte, necesitas eso, mancharte, non? E tocar a materia, non? Outros momentos necesitas un pouco máis de intimidade, un pouco máis de limpeza, non? Que xa pode dar a fotografía. Hai momentos que necesitas salir do estudio. Eu nunca fixen un traballo de pintor de paisaxe de caballete en riba e salir, non? Sempre traballei dentro. E a cámara sí que te permite, digamos, facer o que ao mellor facías antes con un libro de notas e con os apuntes, non? E xa che digo, non é un paso cortante, sino que é un período que se vai e que se vai con toda naturalidade, é dicir, é un elemento máis, é dicir, hoxe en día non ten ningún sentido. Eu creo que cada artista ten que aproveitar todos os elementos que ten a súa alrededor para facer o seu traballo, non? É como se dixe a un arquitecto que porque hoxe non traballa os planos, porque non fai os planos a plumilla, non? Son elementos naturais que nos va dando. É dicir, igual que no Renacimiento apareceu o óleo, non? E foi un invento, un descubrimento total, non? Bueno, deixouse de traballar no temple e pasouse a traballar no óleo, bueno. Despois apareceu o acrílico, despois apareceu o digital, é dicir, son elementos que van se engadindo a forma de traballar e a vida da xente que traballa nisso. Non tedes ninguna pregunta? Eu queria acreditar que se tivesse que resumir a exposición que acabas de fazer, sería a palabra versatilidade. Sorprende-me a cantidad de xurxos que hai, porque do primeiro tempo desa pintura matérica, pasando pola cuestión informática e acabando nas múltiples facetas que tuvexe a fotografía, o que me pregunto, ainda que a nivel conceptual ou ideolóxico dixese que insistía sobre o tema do paso do tempo, da fugacidade da beleza, a pregunta sería si nesa versatilidade tan dispar, nunca confusa, pero sí moi heteroxénea, hai algo a nivel técnico, puramente artístico, que vertebre todas esas facetas diversas. Non sei se me logrei explicar. Sí,
Vamos a ver, ti dices, estamos a falar de traballo, acabamos de facer un percorrido dende do 80 a 2022, o sea, son 40 anos de traballo, non? Ti dices que eu creo que non hai tanta diferencia entre as obras primeiras e as obras últimas. De feito, se os dades conta, vou repetindo sempre unha serie de motivos, unha serie de historias, ¿no? Como paso do tempo, como ¿no? Cando falábamos, cando pintabas habitacións en París e cando pinto o hoteler hoxe en día, ¿no? Cando traballo coas flores ou cando pintaba motivos de flores nos anos 90 ata hoxe en día, es decir, eu creo que a temática e a forma, a miña concepción desta historia, non? E plasmar, digamos, os universos, non? As miñas preocupacións e os universos. Eu non son un pintor social, digamos, eu son como moi intimista e me creo os meus mundos, non? Entón, non hai tanta, creo que non hai tanta diferencia, por non decir prácticamente ninguna, entre uns traballos e outros. A única forma é a única diferencia é a forma de plasmarlos, non? Os materiais cos que traballas, non? Pero os materiais, bueno, os van dando o tempo, non? O sea, bueno, podes traballar con cemento ou con tubos de óleo casi exprimidos nas primeiras pezas ou con tintas de impresora hoxe en día, non? Cambian os materiais, non cambia a concepción da obra, o plantexamento do traballo, creo que non hai cambio, non? Non sei se é un pouco o que me preguntabas. Yo, en todo este recorrido fantástico que nos has hecho, aparte de lo que comentaba Xulio López Valcárcel, he visto un elemento común en toda la obra. Si hay una preocupación de interponer imágenes, fondos, cosas, historias, que tiene ahí una separación material indeleble, que está ahí como transpirando a lo largo del tiempo, porque hasta la última obra no deja de ser una interposición de imágenes y capas. Ahí veo yo un hilo conductor en tu arte creativo, ¿no? Aparte de lo que dices, o lo que se comentaba, de los elementos, la fragilidad del tiempo, lo cortito que es todo y lo poco que dura la belleza, ¿no? Desde mi punto de vista, me parece que porque cuando en la primera obra que nos representas, pues ya hay ahí un montón de material que está poniéndose uno sobre otro, sí, creando forma, ¿no? Creando forma ahí. Y sigues creando forma etérea hasta el final, ¿no? Sí, el traslado es lo que yo estoy viendo, ¿no? El traslado de tu forma de hacer desde el pincel hasta el montaje fotográfico, porque salvo algunas pocas cosas que veo que son fotografías, tú lo expresabas claramente, estas son fotografías, ¿no? Son visiones, pero siempre está la búsqueda de lo oculto, lo que está detrás, en esos elementos, ¿no? Entonces yo veo que ahí en ese elemento conductor, yo creo que es lo que te distingue, independientemente de la sutileza y belleza que se representa. Creo que esa es mi opinión. No sé si estoy equivocado o no, pero esa preocupación, ¿no? Sí, eu creo que bueno, as superposicións de elementos e tal, é un pouco, como dicía antes, un totum revolutum, non? É unha maraña na cabeza, non? Que un pouco son eu, digamos, non? Eu coas miñas contradicións, bueno, non? Eso, digamos, a forma de representar unha serie de cousas, non? Eu son unha persona exuberante, barroca, non? Aunque teña períodos que a veces
de tanto encher o espacio baleiro, necesito baleiralo, pero pouco a pouco volvo a enchelo. Eso é a miña forma de ser, no? Outra cosa son o que estás dicindo ti, como representa, outra cosa son as miñas preocupacións, os meus, digamos, motivos vitais, no? Que me fan traballar, no? No meu mundo, no? Unha cousa é o meu mundo e outra cousa é, digamos, os temas que me interesan e que me atraen o que me obsesionan, no? Como é o tempo suyo, no? Ao final é iso. Esta peza eu creo que resume perfectamente. Viendo ese espacio, tratando de ver ese espacio entre los dos, esos elementos que se parte de esto, evidentemente, todo lo que quieres manifestar en cada obra. Muchas gracias por la respuesta. A mí lo que me permite, a mí lo que me hace gracia es precisamente esta contradicción, ¿no? Porque pintas, empiezas pintando, como que tengo yo que antes te vengo a enseñar un bodegón muy clásico, de tu etapa de principios de los 90, o sea, pintas muy clásico y lo haces para comprarte una cámara, ¿no? Que es una cámara fotográfica, eso es contradicción total. No, eso que vale. Ahora yo el de la joven de la perla, porque es además mi cuadro favorito de Vermeer, me crucé toda Holanda para verlo. Caramba, un montaje tan sofisticado para retratar un cuadro tan clásico de Vermeer, o sea, es contradicción también, ¿no? No, creo que no. Primero, es totalmente compatible, es decir, eu considero-me un pintor moi clásico, ¿no? Un artista moi clásico, moi académico, ¿no? Cando traballaba, pero bueno, é compatible totalmente coa fotografía, es decir, a fotografía é outro elemento máis, outro utensilio máis que utilizas, pero es decir, aquí hai un plantexamento moi clásico. Realmente non é a anécdota que estaba contando, no? dos apios e da bolsa, aquí hai un plantexamento de luz, o sea, intentar recrear unha peza, no? que me interesa, unha peza clásica, pero hai un exercicio de luz, un exercicio de composición que está aí, da igual que o fagas mediante a pintura ou mediante iba a decir escultura ou, bueno, instalación, ¿no? Ou mediante a fotografía, ou da igual, ¿no? O planteamento é totalmente clásico. Por cierto, felicidades porque vi el montaje en Armadrid y este cuadro estaba premiado, ¿no? Sí. Non sei que premio. No, de Cultura Inquieta lo seleccionó como una de las piezas de Madrid. Bueno, eso siempre ayuda, siempre está bien. Algo máis? Bueno, pois se non hai máis intervencións, damos por finalizada a conferencia de hoxe, anunciar que o seguinte... O que traía aquí... Non, sí, se me asustaba. Me asustaba con 30 folios. Que alivio, que alivio. Bueno, isto vai estar en uns días vai estar a grabación que se fixo, vai estar colgada na página de YouTube da Academia. Eu creo que son documentos importantes para conocer a trayectoria dos artistas. Lembrarvos que dentro de unha semana, no próximo martes das artes, vai estar presente Daniel Casigueiro, un homem tamén moi interesante, e recordar para que vayades anotando na vosa xenda que o 1 de abril, que sabedes que é o Día das Artes Galegas, que instauramos desde a Academia, vai haber un acto a 7 da tarde aquí na Academia relacionado pois, con que este ano é o ano laxeiro, non? E vai haber moita acción laxeira. Vaya este adianto para que vos animedes a vir ese día. Que sigades asistindo,
a este ciclo que eu creo que penso que está resultando moi interesante, digo, pola afluencia de público, tanto anterior que tuvemos con Xaquín Marín como esta, o cal quere dicir que estamos necesitados de conocer máis a fondo o porqué e como é a trayectoria dos nosos artistas. Agradecerlle a Xurxo Gómez Chao o esforzo que fixe por vir aquí, conocendo a súa timidez. Sí, sabes que a oratoria É complicada e creo que merece un bon aplauso, non?